A situación de Tennessee volveu hoxe debaterse no Parlamento de Galicia. A Xunta insiste en que a súa folla de ruta para a conserveira segue a ser a mesma. Atopan un socio industrial que permita garantir a actividade das plantas, tanto a de Grove como a de Mos. E para que iso sexa posible, hai dúas prioridades. Que este novo proxecto sexa solvente, é dicir, que haxa capacidade de producción e que haxa coñecemento de mercado, e que sexa viable e que poida garantizar a continuidade das dúas plantas, tanto a fábrica do Grove, a que se refería eu antes, como as instalacións de Mos, neste caso un centro logístico. O PSDG entende que esa solución xa existe, oferta presentada polo empresario galego Alfonso Caneiro. Hai unha proposta de solución. Si vostede di que as condicións son que sexa solvente e viable. Ben, entón permita unha pregunta. Consideran que o proxecto que existe non é solvente ou viable? Porque se o consideran deben decilo. O deputado socialista acusa o goberno galego de vender fume deixando pasar o tempo sen traballar na procura dunha solución. Defendemos o traballo, defenderemos a mellor solución, que está ben, tamén é unha boa parte da situación, non? Transmitir a vontade, pero na realidade é verdade que empezan a verse algunhas costuras á posición autonómica, a posición que defende o Partido Popular. E sospeita que a Xunta ten información que non fai pública. Nós plantexámonos que é o que vostedes saben, que é o que saben e non contan, e por que non o contan. Porque é evidente que vostedes teñen algunha información. Si estaban dispostos a apoiar o emprego, pero resulta que cando se poñen concreción sobre o emprego xa teñen as súas dúbidas e están en contra, é porque saben que hai delimitación sobre ese volumen. Dende a Xunta insisten en que o seu único obxectivo é manter a actividade da conserveira e os postos de traballo. Falan ademais de colaboración activa na procura dunha solución e dun contacto constante co comité de empresa na procura dese socio industrial.